En Galicia temos unha das poucas tendas de telescopios que hai en España. Hoxe visitámola para que nos expliquen como seguir a eclipse con estes aparellos de forma segura. Ana leva case 20 anos traballando nunha das tendas de telescopios máis importantes de España, situada en Santiago. Coa eclipse víronse desbordados. Fue increíble, o sea, en junio ya, en junio, perdón, el jueves ya se nos agotaron las gafas. Un impacto increíble, porque hasta ahora solo trabajábamos prácticamente con aficionados a la astronomía y el eclipse lo que está consiguiendo es que la astronomía llegue más allá de la gente profesional y aficionada. Ao igual que cos outros xeitos de mirar este evento astronómico, a protección, se usamos un telescopio, é primordial. Pois hai uns films que son especiales para os telescopios e os prismáticos. A comodidade de usar un telescopio pode levarnos a mirar todo o tempo cara ao ceo, algo que se debe evitar. Mirar un pouco, estar o mellor un minuto mirando, descansar o ollo e despois volver a mirar, así mirar en intervalos cortos, non hacer unha mirada continua. E cos nenos aínda temos que ser máis cuidadosos. Claro, os nenos moi pequenos son tamén moi curiosos e queren mirar o que ve a xente. Entonces, eles tamén, a retina, o ollo que teñen está en crecimiento. Son moito máis sensibles á cantidad de luz, poden dañar moito máis rapidamente, moito máis facilmente o ollo, claro. Por certo, que se temos un telescopio pero non temos filtro, podemos optar por un método mesmo máis atractivo. Efectivamente, é moito máis seguro facer unha observación por proxección sempre. Entón, a saída do ocular da luz solar, en lugar de poner ollo, que evidentemente non se pode facer, é poñer unha cartolina branca a unha certa distancia, de maneira que se forma unha imaxe do sol nesa cartolina, e aí vese perfectamente como a eclipse aos poucos vai tapando o sol, verdad? Ata a totalidade ou non, depende de cada sitio onde estés, non? Unha oportunidade na vida, varios xeitos de experimentalo, todos de xeito seguro.